El BNG presentó en Ourense su candidatura para las próximas elecciones autonómicas, resaltando la importancia que tendrá la decisión que tomemos en las urnas para salir de la crisis que se generará tras el COVID-19. E por iso estas eleccións son moi importantes, importantísimas, diría eu, porque van a supor colocar a primeira pedra para devolver a Ourense o dinamismo económico, o protagonismo social e o esplendor cultural que tivo noutrora, e tamén para rematar de vez co caciquismo e co clientelismo. Estamos nun momento histórico clave que a ninguén se lle escapa que imos ter que resolver moitas incógnitas que hoxe están abertas e a forma na que a fagamos non vai ser indiferente ese goberno que saia das urnas. Nos entendemos que nos xogamos que as decisións que se tomen a futuro vayan unha vez máis en contra das maiorías sociais, en contra de territorios olvidados como Ourense ou a favor nosa e queremos contribuir a darlle a volta para que así sexa. Ana Pontón destacó que esta provincia soportó las consecuencias del modelo de gestión de la pandemia, con las residencias como grandes olvidadas. Por eso anunció un proyecto de construcción de 7 residencias públicas en las grandes ciudades gallegas para garantizar el derecho a un envejecimiento digno. Evidente que a defensa dun novo modelo dos coidados é central. Nós estamos aquí en Ourense, que foi un dos lugares onde con máis crudeza atacou o COVID-19 nas residencias e onde tivemos exemplos demoledores de até que punto Feijóo deixou abandonados e abandonadas as persoas das residencias de maiores cando estábamos no peor da pandemia. Temos o exemplo de Ceranova, pero sabemos tamén o que pasou en Valdeorras ou na propia cidade de Ourense. Non pode volver a acontecer que vexamos como os coidados das persoas maiores se convirten en negocio lucrativo para uns poucos. Temos que garantizar o dereito a unha vellez digna das persoas. E por ese motivo, para o BNG é fundamental que na próxima legislatura cambiemos ese modelo privatizador, non? Que pon por riba do dereito a unha vellez digna o lucro de uns poucos e apostemos por un sistema público de residencias.